Nas lendas que rodean o dolmen de Dombate atopamos unha historia fascinante que fala dun xigante e do seu boi. Dice que o xigante de enorme forza era o único capaz de levantar as enormes pedras que forman o dolmen. O xigante, motivado pola ambición e o desexo de deixar unha pegada indeleble, decidiu construir un monumento que desafiase o tempo. Soñaba cunha estrutura tan grande e maxestosa que nunca ninguén vira nada semellante. Para levar a cabo o seu titánico labor, o xigante contou coa axuda dun boi, un animal forte e nobre que se converteu no seu fiel compañeiro. O boi transportaba as pedras dunha canteira próxima ata o lugar onde o xigante as colocaba con precisión milimétrica. Xuntos, o xigante e o boi traballaron sen descanso durante meses. O xigante levantou as pedras cos seus poderosos brazos e colocounas unhas enriba das outras, mentres o boi, co seu traballo incansable, proporcionoulle os materiais necesarios. Ao final, tras un arduo esforzo, rematou o dolmen. A súa impoñente presenza asomaba sobre a paisaxe, símbolo da forza do xigante e da cooperación entre dous seres de natureza tan diferente. A historia do xigante e do boi ensínanos que ata as obras máis grandes só se poden conseguir mediante o esforzo conxunto e a colaboración. A forza bruta non é suficiente. Fai falla intelixencia, paciencia e cooperación para acadar grandes obxectivos.